O vindeiro luns arranca unha nova campaña de vacinas contra a gripe. A tempada de vacinacións alargarase ata o 27 de decembro, pero con posibilidades de aumentarse se a poboación o necesita. Polo de agora, os primeiros veciños da comarca achegáronse aos centros médicos para pedir cita para vacinarse. Sí, que nós xa temos vez para o lunes, o día 14. E veña todo o mundo, e nós xa poñíamos todos os anos. Xa poño todos os anos. Penso levar sempre a puxen, ao mellor, se non encontro ben, vou a poñela. Non, pero bueno, por prevención, pues sí, poñela. Podendo ser, sí, porque é menos fuerte, é máis preventiva. Yo normalmente lo que hago es que voy al ambulatorio y pregunto. A Xunta de Galicia investirá nesta nova campaña 1,2 millón de euros máis que o ano pasado, algo que a veciñanza do Salnés ve con bos ollos. Pois está moi ben eso, que axúdenlo. Pois a mí pareceme ben, porque a ver, a sanidade é algo que dá un beneficio para todos, digo eu. A nivel global, a nivel general, eu creo que todo o que se poida invertir en sanidade para mí é positivo. A mí me parece, vamos, lo mejor. Máis se tenían que preocupar. Pareceme ben, todo que sea mellorar a sanidade está ben. Sanidade tamén alerta sobre os problemas que pode causar o movemento antivacinas. Para os salnesáns é moi importante vacinarse para poder evitar enfermidades. Poñelas, eu poñose, vamos ben. Yo es que no lo entiendo eso de no vacunarse, o sea, no lo entiendo, la verdad. Eu non teño medo a vacunarme. Ti tes medo a vacunarte? Por eso, nos vacunámonos sempre. Esos son problemas deles, eu en eso non me meto. Eu, desde logo, sí. Pois non estou moi de acordo, pois porque penso que non poñeron a vacuna é un risco tanto para a persona que non pon a vacuna como para os demais. Tanto os centros de saúde como os hospitais son os puntos sinalados para poder vacinarse.